estas imaxes da Praza de Armas do Concello da cidade de Ferrol, damoslle, señores telespectadores da Televisión de Galicia, os bons días nesta mañá ferrolán xa a 1:05 da tarde para lles ofrecer a procesión do Santo Encontro que hoxe terá lugar nas rúas ferrolanas. Unha procesión do Santo Encontro que dende tempo inmemorial se celebra na vila do Ferrol, procesión do encontro e descendimento. Dende o ano xa 1590 hai constancia nos arquivos da celebración desta procesión no día de Viernes Santo, na antiga praza da bella poboación de Ferrol, e tamén dende 1610 existe unha referencia dun litixio que se entablou entre a congregación de María Santísima e do Concello da Vila, por aquelo da variación das rúas e das costas na celebración desta procesión, que sin dúbida é a máis antiga da que se ten constancia. Vexan vostedes esas imaxes de público abarrotando hoxe esta Praza de Armas, que onte pola noite, cando retransmitíamos aquela outra procesión do Cristo da Misericordia e María Santísima de Piedade, non estaba con tanto público porque a climatoloxía, como onte decíamos pola noite, non acompañaba para que a xente puidese sair a acompañar esta procesión. Temos connosco tamén o Padre Xorna, como estaba tamén pola noite hoxe, sí que podemos decir bons días, auténticamente Padre Xorna, e xa estamos vendo precisamente a chegada desta procesión do Santo Encontro que terá lugar en esta Praza de Armas do Concello da cidade de Ferrolán. Abre esta procesión, como ven vostedes, a banda Ferrol das cofradías dos Dores, que veñen cos seus timbales pegados polos mariños e marcando o ritmo lento pero acompasado das procesións de Semana Santa, que con tanto fervor como onte víamos aquí na cidade de Ferrolán estánse a celebrar. Está baixando precisamente pola rúa dos Dores a primeira das confradías, calle Rubalcaba, perdón, con esos timbales de infantería de Marina. Baixa o trono da Santa Verónica, que ven precedida pola cofradía da Sagrada Cea, con hábito de capuz branco e un babeiro de capa índigo con un forte cor azul. É unha irmandade fundada a comenzos dos anos 50 aproximadamente. Vexan vostedes xa ese trono da Santa Verónica. Ven baixando, como decíamos, por esa calle Rubalcaba, a rúa Rubalcaba, que remata ao final a entrada desta Santa Verónica, deste trono, na Praza de Armas do Concello de Ferrolán. Vexan vostedes o remate desa rúa Rubalcaba e como xirará a continuación xa cos brazos erguidos dos mozos, dos cestaleiros, levando estes pesadísimos tronos, pesados no senso físico, por suposto, porque esa xuventude, como decíamos xa na retransmisión da procesión donte, que con auténtico fervor e con auténtica fe leva diante eses tronos, soportando ese peso físico, pero contentos por levar riba ese peso espiritual que lles fai animar, lles fai erguer esa Semana Santa de Ferrol, que gracias precisamente a estes xóvenes está recuperando esta tradición tan forte da Semana Santa ferrolán. Vexan esta talla da Santa Verónica de madeira policromada, obra de Baldomero Baño do século XVII, un hábito de cor morado que leva unha capa de terciopelo negro, vexan vostedes, con aplicaciones nouro, e que sae procesionalmente dentro do ano 1610. Venerábase na primitiva capela de San Xiao ou San Xulián, como vostedes desexen, e de San Ferreol ata a súa demolición con motivo da construcción dos arsenais militares no século XVIII. Padre Xorna, que senso ten hoxe, o que significado ten hoxe a figura da Santa Verónica? O significado da figura da Verónica hoxe podemos dicir todos que é actualísimo. Vele que temos a figura, a imaxe da Verónica, da muller valente que nesta hora da paixón
dou a súa cara por este santo home injustamente carregado coa cruz e condenado a morte. Todas as mulleres do mundo poden ollar no exemplo desta muller, coido eu, coidamos todos, a valentía de saber poñerse en público, na rúa, entre enemigos de Xesús, ao lado do home que sufre, ao lado do home que é perseguido, ao lado do home que é magoado, do home que non ten quen se compadeza del. Digo, benzoadas sexan as mulleres do mundo que, a semellanza da Verónica, acoden ao servicio dos enfermos, ao servicio dos doentes, dos incomprendidos e de todos aqueles que por pago do ben feito só o receben. Do mundo desagradecido, lavazadas de ofensas e de desagradecementos. Eu, hoxe a esta muller Verónica, digolle, muller Verónica, pola valentía de dar a cara por Xesús, el puxo e douche en pago a súa faciana divina, contemplada nese branco pano. Estampa esa faciana nas almas de todos nós que con amor te contemplamos. A Santa Verónica chega xa á Praza de Armas para realizar ese santo encontro á espera de que chegue o trono de San Xoán Evangelista, posteriormente Xesús Nazareno e por último a Virxen dos Dores, os 4 pasos que compoñen hoxe a procesión do Santo Encontro. Procesión así mesmo tamén que contará ca participación de 9 confradías. Aplausos para Santa Verónica na Praza de Armas, para a Praza do Concello da cidade de Ferrol. Vexen ese ritmo acompasado dos xóvenes. Van sora introducindo a mitade da praza ese trono da Santa Verónica a espera, como decíamos, de que posteriormente cheguen os demais pasos, os demais tronos para que se produza ese santo encontro no día de Venres Santo. Día importante, Padre Isorna, no mundo da cristiandade. Eu diría que é o centro da historia, porque se grande é o home enseñando a xentes, moito máis grande o home cando sufre, cando morre por todos os homens. En un día como hoxe, o Venres Santo, morreu no outo do Calvario noso Señor Xesucristo pola salvación de toda a humanidade. O día de hoxe é un día máis grande da historia humana, porque no día de hoxe, ás 3 da tarde, na cima do Calvario, todos fomos redimidos polo sangue de noso Señor Xesucristo. Bendito sexa. Na mitade da Praza de Armas vexan o trono da Santa Verónica, escoitando xa tamén os tambores e as gaitas desa banda ferrol das confradías de Dores, que dentro de pouco, baixando pola rúa de Dores, chegará ata esa Praza de Armas a que se atopa tanto a Santa Verónica como toda esta xente que con fervor nesta mañá ferrolana está facendo compañía con auténtico fervor neste día de Venres Santo, as imaxes que por aquí hoxe desfilan. Hai que facer referencia a esa venerable, real e moi ilustre confradía de María Santísima dos Dores, título que reza nos máis antigos documentos desta congregación que con data 6 de decembro de 1750 erixiuse na primitiva igrexa de San Ferreol e na capela do Santo Cristo dos Navegantes. Un Cristo que, según conta a tradición, despois contamos un pouco porque imos despedir este paso, contamos un pouco, decía, esa historia da tradición do Cristo dos Navegantes. Ahora despedimos, e máis que despedir, lle decimos ata logo a Santa Verónica para que despois se produza o momento do santo encontro. Véxanse vostede esta panorámica
da Rúa dos Dores, pola que descende xa para chegar á Praza de Armas o trono de San Xoán Evangelista, que ven precedido pola banda ferrol das confradías dos Dores, que se veñen marcando ese ritmo solemne das procesións de Semana Santa. Esa cruz seguía posteriormente, e despois a confradía de Xesús atado á columna, seguíndolle a confradía, a capital e ilustre confradía de San Xoán Evangelista. Despois, por suposto que despois chega ese trono de San Xoán Evangelista, o que despois, cando teñamos as imaxes máis de preto delas, falaremos das características del. Decía antes que falar do Cristo dos Navegantes, a tradición sinalaba que nun día furioso de forte temporal, clásico, por suposto, nas nosas costas galegas, refuxouse no noso porto de Ferrol un buque que transportaba sal, e cada vez que este intentaba sair posteriormente soplaba de novo un forte vendaval impidindolle a salida a este barco. Xa no último intento observouse que nas costuras da embarcación retumaba salmuera, motivo que obrigou a descargar, por tanto, todo o barco, e puxo descoberto a misteriosa aparición e existencia dun Cristo que estaba enterrado na adega do buque que estaba cargado de sal. E, como alguén supuxo que o Cristo non quería abandonar, por tanto, esta preciosa cidade de Ferrol, dispúxose a entregar a imaxe á igrexa da parroquia e, unha vez feito mesmo, por fin, aquel buque, aquel barco, puido sair da cidade de Ferrol. Chega xa ese segundo paso do que falábamos anteriormente, o paso de San Xoán Evangelista, que ven ao encontro desa Santa Verónica, que preto de nós está aquí na Praza de Armas, esperando a chegada de San Xoán Evangelista. Como decíamos, ben precedida por esa banda ferrol das confradías dos Dores, marcando ese ritmo majestuoso na procesión do encontro nesta mañá na cidade de Ferrol. Mañá, por outro xeito, que hoxe si a climatoloxía acompaña, polo menos na beleza estética, aínda que o vento sopla tamén fortemente, e aínda que menos mal que estar nesta praza un pouco máis recollida, parece que produce un mellor estar. Vexan vostedes xa máis preto esa banda ferrol das confradías de Dores, esa cruz de guía que xa guía precisamente o trono de San Xoán Evangelista, que vexan vostedes como se vai mesendo, como dirían os andaluces, nesa celebración tamén importante esa de Semana Santa, un ritmo acompasado, cadencioso, de lao a lao, na Rúa dos Dores, que é a que ve baixar o trono de San Xoán Evangelista. A primeira das confradías, vexan agora, decimos, a banda Ferrol, de confradía de Ferrol. O público prácticamente impide as nosas cámaras ofrecerlles as imaxes. Pero iso tamén comprobación de que esta praza xa está repleta auténticamente de público. O público que onte pola noite, se non pode estar aquí, era por esa climatoloxía, e aínda así, como vostedes, os que seguiron a nosa transmisión, viron como estaban incluso hasta rapaces que vemos tamén hoxe polas rúas aquí, facendo compañía.
gaitas, tambores, xilófonos, da banda ferrol das confradías de Dores que abren o paso de San Xoán Evangelista xunto cas confradías de Xesús Atado, a columna e Cabdal e ilustre confradía de San Xoán Evangelista, vemos tamén como se chega xa a Praza de Armas este trono de San Xoán Evangelista. Impresionante o paso dos xóvenes. Fortaleza física, neste caso, sí, tamén é digna de admirar, marxe tamén, por suposto, desa fortaleza espiritual que estamos seguros que move esas pernas nesta mañá da procesión do encontro. Vexan vostedes esa imaxe. A primeira das confradías que ven precedendo despois, por suposto, desta banda ferrol das confradías dos Dores que marca o ritmo a este paso de San Xoán Evangelista é a cofradía de Xesús Atado a columna, unha confradía fundada no ano 1975 que ten un hábito e un capuz roxo con unha capa branca como vostedes están a comprobar. Despois desta confradía de Xesús Atado a columna fundada no 1975 chega a de Cabdal e ilustre confradía de San Xoán Evangelista. Esta ten hábito e capuz blanco, a capa de color vermello coa cruz de Malta en color verde. Temos que decir que a palabra que sinalei anteriormente, Cabdal, vense referindo ao título que se lle daba a esta confradía polo antigo Generalísimo. Non podía darse a característica de ser unha real cofradía, pero sí lle daban o título de ser unha Cabdal confradía. Postos a fala precisamente cos membros das confradías, fixéronos precisamente esta aclaración da palabra Cabdal. Todos os lugares son válidos para comprobar, vexan vostedes a panorámica, a xente nos balcóns desta Praza de Armas, o Praza do Concello da cidade de Ferrol. Xa está a rematar precisamente esta entrada de San Xoán Evangelista a hombros, imaxe de balcón do Concello de Ferrol. Decía que está a rematar ese paso xa de San Xoán Evangelista pola Rúa dos Dores e vai facer a súa entrada triunfal, de seguro, na Praza de Armas, onde se atopa, en espera de San Xoán Evangelista, a Santa Verónica e, por suposto, toda esta xente que hoxe, cando é a 1:24 minutos do mediodía, están aquí a recibir a esta procesión do Santo Encontro. Xa fai entrada este trono de San Xoán Evangelista despois de rematar a Rúa dos Dores e chegada a Praza de Armas. Digamos que esta imaxe do apóstolo San Xoán Evangelista é de madeira policromada, data do século XVII, e o autor da mesma imaxe é anónimo. Foi, non obstante, tivo que ser restaurada fai 40 anos por imaxineiros de Santiago de Compostela. Vexan vostedes tamén a arte floral que está dentro do trono. Pasa agora, precisamente por diante, érguese de aplausos para San Xoán Evangelista con esta entrada triunfal e triunfante dentro da Praza de Armas, pasando xusto por diante da porta do Concello da cidade ferrolana.
Vexan esta imaxe na que decíamos desta madeira policromada do século XVII, ese autor anónimo, restaurada fai 40 anos por imaxineiros de Santiago. O manto que luce e que fai precisamente relación con ese adorno floral que leva ao trono é de terciopelo vermello, igual que eses carabeles que adornan ese trono. Está bordado a sí mesmo en ouro e realizado polas madres adoratrices da localidade de Ferrol. Vexan vostedes ese manto bordado polas madres adoratrices con mimo, supoño, e con esforzo, porque supoño que levará un traballo profundo ese bordado en ouro. Xa vai San Xoán Evangelista en brazos, quitado polos mozos e polos sobres ferroláns, para realizar o encontro coa Santa Verónica. San Xoán Evangelista, Padre Isorna, que poderíamos decir un canto a ese amor e a esa fidelidade que San Xoán tivo a figura de Xesús? Podemos dicir que San Xoán é o que representa precisamente coas súas cartas e coa súa doutrina a doutrina evangélica do amor. Aí temos a imaxen de San Xoán. Eu coido que o día de hoxe en Xerusalén pasou no San Xoán cheo de angurias e de inquidanzas. A noite de Xoves Santo os xudeus habían apresado a Xesús. San Xoán sabía que os xudeus farían todo canto puideran para darlle morte a Xesús. Botarían man da mentira, da calumnia e dos falsos testemunhas. Así o fixeron diante de Pilatos. San Xoán tiña o corazón feito xa, hoxe, un calvario anticipado. Era San Xoán o discípulo predilecto de Xesús. Amaba de corazón. Onte a noite escoitou precisamente coa cabeza en riba do peito de Xesús os latexos do seu corazón, os derradeiros latexos, aqueles que nos decían que nos amáramos uns aos outros como el nos amou. E esa doutrina, a doutrina do amor, será pregoada sempre por San Xoán, pregoada na Igrexa, pregoada no mundo, que nace hoxe e xurde do peito aberto de Xesús, ari, en riba da cruz, o verde santo, na cima do Calvario. San Xoán será de cote para nós o espello do home da lealtade no amor, da lealtade na amizade, da lealtade na fidelidade a ese amor, e tamén moito, moito, moito na varileza de estar xunto de Xesús na hora na que por medo todos fuxen del, calando no medio dun silencio que é a cova dunha cobardía sin nome na historia. Valente o corazón de San Xoán, home da fidelidade, home do amor. Home da fidelidade, home do amor, San Xoán Evangelista, como digo, o Padre Isorna. Agora mesmo ese San Xoán, a imaxe dese século XVII de autor anónimo, restaurada polos imaxineiros de Santiago de Compostela, aplaudida pola xente que hoxe golpase nesta praza de armas para a realización da procesión do Santo Encontro. Tiñamos que decir antes de despedir esta imaxe de San Xoán como fixemos que Santa Verónica, decir un ata logo, que iba seguida da banda de gaitas e tambores do grupo 19 de exploradores de España, os Scouts de España, formada por unha banda de 40 tambores e gaitas fundada no ano 1965. Vemos agora como chega xa pola rúa Rubalcaba, xa ao fondo o trono de Xesús Nazareno. Digamos que este trono de
Xesús Nazareno, ten precedido polo pendón de oración no huerto e pola cofradía de oración no huerto. Cofradía, como ven vostedes neste momento, originariamente integrada polos empleados da banca ferrolana, que por suposto non ten nada que ver cos tronos da procesión, senón que son as nosas unidades móviles instaladas nesta praza de armas, onde que estamos ofrecendo a retransmisión do Santo Encontro. A xente tamén nos balcóns, nas casas. Vexan vostedes xa como baixa, decíamos, pola rúa Rubalcaba, este trono de Xesús Nazareno. Un trono de madeira, de tea plateada, o lume, e vai esta talla, no tamaño natural do noso pai Xesús Nazareno, escultura realizada no ano 1863 polo escultor Francisco Guerra Felipe. Unha túnica que foi realizada tamén polas madres adoratrices, como fixeran co manto de San Xoán Evangelista que vimos anteriormente no paso, que xa tamén está instalado nesta praza de armas e que baixou pola rúa del frente, e pola rúa dos Dores, é de un terciopelo vermello con aplicaciones de ouro. Digamos que costou, como dato anecdótico, según consta nos arquivos, naquela época 1.400 reais de vellón. Así mesmo tamén, digamos que o 29 de decembro de 1863, don Ponciano Garciniega, bispo de Mondoñedo e cabaleiro de Grau, concedeu 40 días de indulxencia, máis outros 50 tamén de indulxencia, concedidos neste caso polo doctor don Lorenzo Barili, que era asistente ao solio pontificio e nuncio apostólico da súa santidade. Pois ben, ofrecían eses 40 días por un lado e 50 por outros a todos os fieles por cada vez que devotamente rezasen o credo, o Padre Nostro, ou fixeran o acto de contrición ante a imaxe de Xesús Nazareno da Capela dos Dores desta cidade. Esta imaxe, precisamente, que están vostedes a ver. Que significado ten no día de hoxe tamén a figura de Xesús Nazareno nesta procesión do Santo Encontro, no día de Venres Santo? Sabemos todos que Xesús era nomeado Nazareno, porque en Nazaré foi criado. En Nazaré traballou na compaña de San Xosé e tamén da súa nai a Virxen Nazaretana. En Nazaré proclamouse profeta e Mesías, segundo o texto do profeta Isaías. E no derradeiro da súa vida, na vida de Xesús, o mesmo Pilatos declarou no rei dos xudeus. Pois Pilatos escribeu na súa propia man ese título de realeza. San Xoán dilo no seu evangelio con palabras moi claras. Dice él que escribeu Pilato un título e puxo na cruz. Tiña escrito Xesús de Nazaré, o rei dos xudeus. Moitos dos xudeus leron este título, pois o sitio onde Xesús foi crucificado estaba perto da vila. Estaba escrito en hebreu, en latín e grego. Os sumos sacerdotes dixeronlle a Pilato: non escribas o rei dos xudeus, senón que el dixo son rei dos xudeus. E Pilato respondeu: o que escribín, escrito está. E hai confianza. E sí, conoce a Xesús para sempre. Porque, como di San Paulo, Xesús é de onte, Xesús é de hoxe, e Xesús é de sempre. Pois que sempre sexa connosco. Xesús Nazareno, trono que, como se fixo anteriormente cos de San Xoán Evangelista en segundo lugar, en primeiro co trono de Santa Verónica, está sendo colocado no seu lugar correspondente na Praza de Armas, espera xa por último do trono que pechará esta procesión do Santo Encontro, o trono da Virxe dos Dores. Hai que decir que detrás deste trono de Xesús Nazareno ven a banda de cornetas, tambores e gaitas da Real e Pontificia Confradía das Angustias, que neste caso é a que está precisamente chegando a carón do trono de Xesús Nazareno, como poden ver vostedes, con esa indumentaria de color vermello, o son dos seus tambores marcando
o ritmo, ese ritmo máxico que teñen as procesións de Semana Santa. Vexan aí, vela aí, esta banda de cornetas, tambores e gaitas da Real e Pontificia Confradía das Angustias. Imaxe de Xesús Nazareno, ese trono de madeira de tea plateado ao lume, a tamaño natural, escultura realizada por Francisco Guerra Felipe no ano 1863. Vexan vostedes xa colocada a Santa Verónica e a Xesús Nazareno nesta praza de armas do concello da cidade de Ferrol. Temos que sinalar que a María Santísima dos Dores é a patrona do comercio ferrolán e, por tanto, goza pois dun forte arraigo popular. Digamos que está integrada esta confradía pola Unión das Confradías de María Santísima dos Dores, cuyo prioste, o presidente, o irmán maior, na actualidade é don Demetrio Casares Vich, home fortemente arraigado nestes costumes da Semana Santa, home fundamental, diríamos, na celebración desta Semana Santa moderna en Ferrol. Fillo, ademais, de don Demetrio Casares Fontenla, que se di del que foi o auténtico iniciador da ferrolana Semana Santa dos tempos contemporáneos, home finado no ano 1983, tendo precisamente neste fillo Demetrio Casares Vich un digno continuador, non sucesor, sino un digno continuador de se levar adiante a Semana Santa. Onte, cando rematábamos precisamente esta retransmisión, preto xa para nós, os traballadores da Televisión de Galicia, contaba Demetrio Casares que esta noite nin tan siquiera podía dormir porque tiña que preparar os pasos que hoxe precisamente estamos amosando a Televisión de Galicia a todos os telespectadores. Vexan a grande cantidade de xente que se agolpa tamén nesta praza de armas que onte, por esa inclemencia climatolóxica, non poido asistir, como de seguro que sería a súa intención estar onte a esas 10:30 da noite, na que tamén fixemos a retransmisión da procesión da Misericordia e da Virxe da Piedade. Estamos a espera nestes momentos de que faga a súa entrada na praza de armas o último dos pasos, o último dos tronos que compón esta procesión do Santo Encontro, para que se realice este necesaria, por tanto, a presencia non somente da Santa Verónica, que fixo entrada en primeiro lugar, non somente tamén de San Xoán Evangelista e do Xesús Nazareno, por suposto, senón decíamos que é necesaria a entrada, a chegada da Virxe dos Dores, esa imaxe que representa, como seu propio nombre di, ese dor, esa injusticia que unha nai ve que se comete cun fillo, que o único que facía era predicar o amor. Ese amor que hoxe deixase notar, deixase sentir nesta praza de armas abarrotada de público, que por suposto, independentemente de que o que eles sentan ou non sintan dentro das súas almas, está claro que respira esta plaza hoxe amor, respira cariño, respira respeto por esta sobria celebración da Semana Santa de Ferrol. Por moito que nos digamos, aí están esas imaxes facendo justicia ás nosas palabras precisamente dese abarrote de público. Xentes chegadas de lonxe, que non somente de Ferrol, prazas hoteleras ocupadas nestes días ca chegada ou ca celebración da Semana Santa. Ferrol vive dun xeito moi especial esta Semana Santa, como viven, por suposto, non queremos esquecer, pero tampouco queremos nomear a máis cidades galegas porque sería injusto deixar algunha delas, pero
sabemos, en la mente de todos vostedes está que a celebración da Semana Santa en distintos puntos de Galicia é realmente moi importante. De alguna delas, precisamente, Televisión de Galicia fixose eco en repetidos programas da nosa programación. Está facendo precisamente entrada xa ao paso, aínda que non podemos observar con claridade nas pantallas aínda ese trono da Virxen dos Dores, pero sí están facendo xa entrada na Praza de Armas as primeiras das confradías. Hai que decir que abrirá este trono, esta entrada na Praza de Armas, a banda da Cruz Vermella de Vigo, a banda de cornetas e tambores ao mando do Brigada Don José Antonio Penelas Ribeiro. Chegará tamén a Cofradía do Santo Entierro, Cofradía do Santo Sepulcro, con hábito totalmente negro, coa cruz de Jerusalén en vermello, acompaña a Virxe do Dolorosa no seu recorrido penitencial. Temos tamén asistencia e chegada á Praza de Armas da Confradía do Santísimo Cristo da Misericordia, constituída no ano 1945, e que ostenta a titularidade da Xunta de Confradías. Onte precisamente era esta confradía titular da procesión que retransmitiu Televisión de Galicia, Confradía do Santísimo Cristo da Misericordia. O seu hábito está composto por capú de terciopelo negro bordado en prata e sayal de raso negro e capa branca. O público agolpado nesta Praza de Armas parece que non deixa nin tan siquiera entrar os diferentes pasos que compoñen esta procesión, e a inquietude, a inquedanza da xente por ver dende preto a chegada do trono da Virxe dos Dores. Que lle parece o ambiente, Padre Isorna, de toda esta xente que hoxe se agolpa aquí na Praza de Armas? Parece un ambiente moi aperroado. Os telespectadores poden estar mirando como nós estamos olhando o fervor que se atopa neses corazóns dos ferroláns o día de hoxe, neste día do Venres Santo. Eu coido que esta emoción que sinten hoxe vai quedar no fondo dos seus peitos ao longo do ano, e a través dos días que han de vivir non deixarán os nenos, os xóvenes e os maores de recordar os padecementos que noso Señor Jesucristo e a súa benzoada nai padeceron por nós. Vexan como descende xa por esa rúa dos Dores o trono da Virxe dos Dores, a Nosa Señora dos Dores, a facelo encontro, santo encontro cos outros pasos que xa están dispostos á espera da chegada. Aí fai precisamente a entrada xa nesta praza as diferentes confradías que veñen acompañando o trono da Virxen dos Dores. Cofradía do Santo Entierro, Cofradía do Santísimo Cristo da Misericordia, Cofradía venerable, real e moi ilustre de María Santísima dos Dores, da Orden Terceira das Servitas, que ven acompañando xa preto dela a Virxen dos Dores no seu paseo, no seu devenir penitencial. Unha confradía, precisamente esta da Santísima dos Dores, con unha congregación erixida o 6 de decembro de 1750, reinando naquel momento en España o rei Fernando VI, e como verán vostedes, unha indumentaria está constituída por capuz e hábito blanco con unha capa azul. Que senso ten hoxe tamén, Padre Isorna, esa penitencia, os momentos de oración, que tanto se di que si non é necesario tanto hoxe en día pois, acudir a unha igrexa, facer esas oracións, digamos, xa estereotipadas, compostas. A oración ten que ser moitas veces unha expresión, digamos, improvisada da propia alma, non ten que estar suxeta sempre a unhas fórmulas preestablecidas. De ninguna maneira. A oración non quere saber nada de fórmulas. A oración xurde dun corazón necesitado.
dun corazón doente, dun corazón anguriado, dun corazón pobre, que sinte que el por sí mesmo ten pouco ou non ten nada. Entón, mirando, ollando a Deus que o que nos pode dar o ben que necesitamos, é cando xurde espontáneamente, sin fórmulas preestablecidas, do corazón xurde a prega, xurde a oración, xurde un diálogo con Deus, como un fillo cun pai, cando necesita o fillo que o pai lle dé aquilo que o fillo non ten. É o máis bon, máis fermoso que na vida hai a oración. Un home sin oración non pode vivir. Eu coido que a oración é nos tan necesaria na vida humana, igualiño que nos é necesario o aire para respirar. Eu coido que é o oxígeno da alma a oración, da alma creente, naturalmente. Pero, inda aqueles que non teñen fe, como a veces din, van as oracións á súa maneira. En vez de dirixir o corazón a Deus, dirixir o corazón ás cousas, que vale menos que Deus e que valen moito menos aínda que o home. Porque despois de Deus no mundo non hai cousa que máis vala que Deus. Deus é o valor máis grande que no mundo hai. E despois de Deus, o home. Vemos xa, despois destas palabras do Padre Sorna, como fai entrada na Praza de Armas esa música que interpreta a banda de cornetas e tambores o mando do Brigada Don José Antonio Penelas Ribeiro, do canto que falábamos. Decíamos, pois, a banda da Cruz Vermella de Vigo, que onte precisamente tamén participou na procesión, e que aqueles telespectadores que seguiron a mesma poideron comprobar ese son tamén das gaitas, das cornetas e dos tambores que compoñen esta banda da Cruz Vermella de Vigo. Desta banda, despois de descender pola rúa dos Dores, manda que ven abrindo o paso o trono da Virxen dos Dores, que dentro de pouco tempo fará tamén a súa entrada triunfante na Praza de Armas, praza do Concello da cidade de Ferrolán. Cofradía do Santo Enterro e a Cofradía do Santo Sepulcro, con hábito totalmente negro, como poden vostedes ver, unha capa branca, contrastando ese negro, a súa vestimenta, ca brancura da capa. Levan así mesmo tamén a Cruz de Jerusalén, nun vermello, que potencia así mesmo tamén esa distinción entre o branco e o negro. Digamos que o seu anonimato penitencial obliga a sacudir as procesións de forma totalmente encapuchada. Despois ven xa o pendón da Virxe dos Dores, que xa vostedes poden apreciar ao fondo da Rúa dos Dores, que desemboca posteriormente na Praza de Armas. Despois deste pendón do Virxe dos Dores está a Confradía do Santísimo Cristo da Misericordia. Sigue despois a mesma, a venerable e moi ilustre Confradía de María Santísima dos Dores, desa orden terceira das servitas da que anteriormente falamos e que despois veremos de máis preto de nós, gracias á chegada das cámaras de televisión de Galicia e Ferrol, e xan os nenos tamén divertíndose nesta mañá ferrolá. Que gracias a non sei quen, polo menos, pois, temos sol, que por suposto fai que luzca máis esas imaxes, esa vistosidade, a estética, en definitiva, que teñen as procesións de Semana Santa. Pendón da Virxe dos Dores, neste momento, nas súas pantallas, que ven precedendo a esas confradías do Santísimo Cristo da Misericordia e confradías da venerable, real e moi ilustre de María Santísima dos Dores, que acompañan no seu chegar, no seu andar ata a Praza de Armas, a Virxe dos Dores, para que se produza xa o definitivo encontro, o definitivo santo encontro
entre Santa Verónica, Xesús Nazareno, San Xoán Evangelista e a Virxe dos Dores, que xa cada vez está máis preto de chegar a esta praza do concello de Ferrol. Temos que decir tamén que escoítanse xa esas cornetas, eses tambores da banda do Tercio Norte de Infantería de Mariña, que como tamén onte pola noite estaban aquí, como podía faltar, como iba a faltar a Mariña na Semana Santa ferrolán. Non pode ser que falte esa Mariña que tantas alegrías e que tanta vida que dá esta preciosa cidade de Ferrolán nesta mañá que aínda que ventosa temos un sol que brilla no alto do ceo aínda que as nubes en definitiva tamén está dando fermosidade a esta retransmisión da televisión de Galicia. Vexan vostedes como se chega xa a Virxe dos Dores. Aí está ese ceo precioso, non necesita explicación esta imaxe. Tampouco necesita esta, pero evidente témola que dar, porque aí está ese trono da Santísima Virxe dos Dores, imaxe que nestes momentos vai facer entrada na Praza de Armas. Imaxe dun autor desconocido, aplausos neste momento para esa imaxe da Virxe dos Dores, a máis antigua da cidade. Foi venerada dende o ano 850 ao ano 1762. Unha igrexa, na primitiva igrexa de San Xiao e de San Ferreol, esta mesma imaxe, esta igrexa derruída xa, pero a mesma imaxe estivo na capela de San Roque dende o ano 1762 hasta os 72, 10 anos. Permaneceu na nova igrexa parroquial de San Xiao despois desde o 1772 ao 1882, ano no que foi trasladada a nova igrexa dos Dores na que hoxe en día xa toca. Digamos que o traxe o manto de terciopelo, vexan vostedes aquí mozos mariños, neste caso, que son os que levan os seus ombros a Virxe dos Dores. Temos tamén aí nas imaxes o prioste do que falábamos anteriormente, Demetrio Casares Vich, ese home que decía que onte pola noite ou esta noite pasada non puido nin dormir, e supoño que non somente esta, sino tamén algunhas máis. Vexan vostedes como dirixe ese levantamento de Demetrio Casares Vich, ese levantamento da Santísima Virxen dos Dores, que neste momento pasa por diante do concello, do edificio do concello da cidade de Ferrol. Hai que decir que o trono leva un peso superior a tonelada e media, está portado por 40 xóvenes ferrolanos, os que, pois, nunha rápida operación matemática, pois, pode corresponder a cada un deles, pois, uns 40 kilos. Neste momento, pois, erguidos así, un solo brazo, algún deles, 40 kilos. 40 kilos de peso físico, pero 40 kilos ou moitísimos máis de 40 kilos de espiritualidade, que es así que levan ben estes xóvenes ferroláns. Que lle parece, Padre Isón? Emocionante a estea da delicia ver como ergue nos seus brazos deiza ao ceo a imaxe da nosa nai dos Dores. Que podemos decir tamén desta imaxe dos Dores, o significado que pode ter de cara xa a este santo encontro, ese dor, ese sufrimiento por a injusticia que tivo que pasar a nai de Deus, a nai de todo o mundo, en definitiva? Eu coido que o tiro de Nosa Señora dos Dores está cheo de contido humanísimo. Dende os tempos evangélicos podemos decir que ese tiro lle dou o santo velliño profeta Simeón, cando dixo aquelas verbas dirixidas ao corazón da nai de Xesús no templo de Xerusalén: unha espada atravesará a túa alma.
Esa espada cravouse boifonda no peito de Nosa Señora este venres de dores. Dende agora, a nai de Xesús e tamén nosa nai. Hoxe, precisamente, nun día como hoxe, ás 3 da tarde, no Monte Calvario, Xesús deulle a altura da cruz, díxolle a San Xoán: velaí tes a tua nai. E a súa nai dille tamén, señalando a San Xoán: velaí tes o teu fillo. Meus queridos e ben queridos irmáns homes, permitídeme que vos diga que a nai de Xesús é, dende agora e para sempre, nosa naiciña. Nosa naiciña nos dores. Non o esquezamos nunca, irmáns galegos, sobre todo nas horas das doenzas, das angurias, das soedades, das injusticias, das tristuras, das vaguas. Non escansamos nunca. Temos unha nai que é a nai de Deus. E como ningunha nai é a máis garimosa, a máis tenra, a máis divina que podemos pensar nela. Pensando precisamente nela, lembremos hoxe, é xusto ese recordo. Lembremos as nosas naiciñas e deámoslle graciñas polas doenzas e polos sufrimentos que por nós, seus fillos, padecen ou padeceron neste mundo. Non hai nai no mundo enteiro que polos seus dores non teña por padroeira a Virxen dos Dores, que ela abençoe a todas as nais que no mundo sofren. Yo lo queira. Vemos xa nas imaxes das súas pantallas, señores telespectadores, a continuación desa entrada do trono da Virxen dos Dores, os penitentes. Vexan vostedes a situación física na que estes homes atópanse nesta mañá de Ferrol, facendo tamén a súa entrada, a súa compaña, a Virxe dos Dores. O manto de terciopelo negro, bordado en ouro polas madres adoratrices de Madrid, ostentando este último escudo de armas da cidade. E todo elo, digamos que tamén sufragado por unha cuestación popular. As ollas que poden vostedes tamén apreciar na imaxe da Virxe dos Dores, a máis antiga, precisamente, das que se veneran nestas procesións de Semana Santa en Ferrol, digamos que son tamén da súa propiedade, que son obsequio do pobo ferrolán. Este pobo ferrolán que sabe estar á altura das circunstancias nestas conmemoracións da Semana Santa. Digamos que tamén o trono que vostedes ven na parte inferior da imaxe da Virxe é de caoba tallada e obra dun artista galego, e máis en concreto dun artista ferrolán, que é o señor Hermida. Asimismo, vexan vostedes esa obra do galego Hermida, ese trono de caoba tallada da Virxe dos Dores. Por outro lado tamén eses faldóns de trono de terciopelo negro bordado en ouro polas madres adoratrices de Santiago de Compostela, que tamén interviñeron, por tanto, na confección deste paso deste trono. E non podemos tampouco esquecer toda esa montaxe floral importante que levan cada un dos pasos que hoxe están xa diante dese concello de Ferrol, do cal teñen vostedes unha vista panorámica desta praza de armas, praza do concello, no que se vai producir xa o momento do Santo Encontro. Santo Encontro, Padre Xorna, que ten tamén un significado especial neste Venres Santo, por suposto que sí. Ten un significado moi profundo. É o encontro de San Xoán coa Virxe María. É o encontro tamén da Verónica co noso Señor Xesucristo. Como dixen fai pouco, o corazón de San Xoán estaría moi anguriado. E agora vai avisar a Virxe Santísima para que vexa como pasa pola calle, pola rúa da amargura, cheo de dores. Nestes momentos, dentro dos instantes, interpretará a coral de San Valentín de Perlío, da que falaremos posteriormente. Escoiten agora estas voces.
Aplausos para coral de San Valentín de Perlío de Fene, que hoxe están dándolle, pois, aínda si cabe máis maxestuosidade a esta procesión do Santo Encontro. A primeira canción que interpretaron leva por título Stabat Mater Dolorosa. Coral dirixida por don Antonio Illobre Toimil, e que está formada por 54 voces, un coro mixto, como vostedes poden comprobar, que se fundou no ano 1983, aló en Perlío, digamos unha parte ou unha sección dentro das actividades que levan adiante a sección do Centro de Promoción Social de San Valentín de Perlío. E antes de que volva a interpretar a segunda canción, esta coral vai dirixir unhas palabras ao sacerdote don Arturo Souto Vizoso, que é cronista oficial dos concellos de Valdoviño e Narón. Véxense aí vostedes don Arturo Souto Vizoso preparándose xa para dicir unhas palabras a este pobo ferrolán que con tanta devoción seguiu a celebración desta Semana Santa durante todos estes días. Fala, por tanto, don Arturo Souto Vizoso. A la paz de Dios y con mi gratitud a la Junta de Cofradías de María Santísima de los Dolores y a la ciudadanía ferrolana, amparados por las garantías que nos brinda a todos los españoles el artículo 16 de la Constitución Española del 1978, nos encontramos todos aquí y ahora disfrutando de los mismos derechos constitucionales que la protección estatal española brinda de una manera muy especial al benemérito, honrado y sufrido mundo laboral del trabajo, que con sus manifestaciones y acciones defensivas en diversos estamentos y organismos del Estado proclama públicamente un día y otro día, y aún estos mismos días de la Semana Santa, sus deseos de libertad, de seguridad, de permanencia en el trabajo, para su propia subsistencia y para la subsistencia de sus propios familiares, cumpliendo de esta manera, de una manera digna y pacífica, el postulado bíblico de ganarse el pan de cada día con el sudor de su frente, con el trabajo. En estas celebraciones de los desfiles procesionales de la Semana Santa o Mayor ferrolana, se ha logrado unir con gran acierto y hasta con precisión la tradición y la innovación, lo viejo y lo nuevo, lo antiguo y lo que pertenece al agiornamiento, el arte, el buen gusto, la fe, con la emoción religiosa y con la progresía cultural, razón por las que las Semanas Mayor no solo es tan solo
procesión e itineración, sino que es esencialmente piedad, cultura, culto público, explosión de arte, vía crucis penitencial, liturgia de la palabra de Dios, paraliturgia, sacramentalidad, escenificación didáctica y hasta explosión emocional de fuerte continente y de seguro contenido. Lo sentimental y lo paralitúrgico de estas ceremonias y de estos ritos son expresados con un lenguaje mímico, mimético, con un simbolismo trascendente, los emotivos, artísticos y profundos contenidos sustanciales de una herencia espiritual y cultural, ordenada a perpetuar los valores inconmensurables de toda una civilización universal e universalista al mismo tiempo, representada por la pureza funcional de una ética y también de una estética dignas ambas de nuestro tiempo. Y se ha llegado a este resultado merced al talante conservador y progresista de una población que, arrancando de sus propias raíces ancestrales e históricas, paganas y gentiles incluso, ha sabido ir evolucionando en el espacio y en el tiempo en el marco diamantino del amor fraterno, de la convivencia, del entendimiento, de la superación, de la solidaridad y de un cristianismo humano. En esta sinóptica monográfica del santo e indescriptible encuentro de la Santísima Virgen con su Hijo, una de las más dramáticas escenas de la gran tragedia del Calvario o del Gólgota que estamos reviviendo en estos momentos, y en el que los principales protagonistas y actores por activa y por pasiva son una madre y un hijo, en hora intermedia entre tercia y sexta, al mediodía, en plena calle de la amargura de la ciudad santa de Jerusalén, en el día de la Parasceve y de los preparativos para la celebración del gran día de Pascua, el día del gran viernes de dolor, para la cristiandad entera, el único día del año en que la Santa Iglesia de Cristo en su aliturgidad hace que la Santísima Eucaristía pierda su carácter sustancial de sacrificio y se quede en simple sacramento de la comunión. Ha llegado en el día de hoy un periodo de tiempo en que los templos aparecen completamente desnudos, casi esqueléticos o en los huesos, sin ninguna clase de adornos, sin cruces en los altares, y sustituido el lenguaje ordinario por signos y por símbolos, ya que el gran drama de la pasión del Señor Jesús se halla ya al rojo vivo. La procesión del Señor Jesús, el Nazareno, con la cruz a cuestas, ha partido ya del pretorio, de la mismísima Torre Antonia, para recorrer los 700 metros que separaban la sede del Tribunal Romano del Monte Calvario, cubriendo paso a paso cada una de las piedras que conformaban la rúa o la calzada conocida luego por camino de la cruz, por vía dolorosa,
por Vía Crucis y por calle La Amargura. Había la marcha a caballo un centurión. Al centurión en sus funciones de cobrador de la muerte, el exactor mortis, seguía el pregonero, portando el sedil, o sea, el taco, sobre el que descansarían los pies del crucificado, y portando también el rótulo, en el cual se declaraban los motivos por los que Cristo era crucificado, por hacerse rey de los judíos. A muy corta distancia de tan macabra comitiva caminaban María de Magdala, María Salomé y María la Madre de Santiago y de San Juan, y otras piadosas Marías o mujeres que a voz en grito protestaban por tan ignominiosa injusticia. Azotado, ultrajado, escupido, flagelado, molido a palos y a latigazos, sediento, coronado de espinas, sangrante por las caídas, sobre un pavimento cubierto de guijarros y de lascas, emocionado por la ternura de una Verónica que logra enjugar su rostro sudoroso y ensangrentado. Los ojos del hijo se encuentran con los ojos de la madre. Se entrecruzan unas miradas dolorosas que son amor, impotencia y amargura, dando lugar a ese santo y misterioso encuentro, precursor del inarreglable suplicio que completará la liberación, la redención y la salvación de una humanidad que había perdido su rumbo. Maravilloso encuentro en el tiempo y en el espacio, que hoy sirve de epicentro al drama y a la tragedia que tan dignamente supieron reflejar sobre la tela pintores auténticas figuras cristianas como Velázquez, Montañés, Juan de Juanes, Juan de Juni, Ribalta, nuestro paisano Ribalta, Goya, Berruguete, Gregorio Fernández, Gallego, Alonso Cano, Juan de Mena, Navarrete, El Mudo, Rivera, Zurbarán, Morales, Fray Angélico y Salcillo. Que este santo encuentro en la Parasteve y en el Viernes Santo del dolor, de los dolores, cale muy profundamente en nuestras conciencias humanas y cristianas, para que todos podamos alcanzar y hasta revivir el espíritu de hermandad, de solidaridad, de compartimiento que corresponda a la fe, la esperanza y la caridad de todos los reinos de Dios. Y ya que nuestra Santísima Madre de los Dolores nos alcance de su Hijo, a todos, el Santísimo Cristo de la Misericordia, las gracias y los dones de la salud, de la paz, de la felicidad y también el gran privilegio de proporcionar a todos y a cada uno de las y de los ferrolanos el tan ansiado y necesario puesto de trabajo. Así sea. Palabras de don Arturo Souto Vitoso, aplauso en este momento para él. Lembrou a Constitución ese dereito ás celebracións religiosas, falou dese unir a tradición as novas inquedanzas, as novas tendencias da sociedade actual nesta Semana Santa, o vello co novo, o arte, o bo gusto, a fe e a progresión cultural, palabras todas elas de don Arturo Souto Vitoso, irmán do que foi bispo auxiliar de Santiago e logo bispo de Palencia, o remendísimo don Xosé Souto Vitoso. E a continuación, a coral de San Valentín de Perlío, en Fene,
desa sección do Centro de Promoción Social de San Valentín de Perlío, interpretará a canción titulada Madre en el triste Gólgota, dirixida, como anterior, por suposto, por don Antonio Illobre Toimil. 54 voces mixtas que compoñen este coro, que siguen dando majestuosidade a esta Semana Santa ferrolán. Aquí vemos a don Antonio Illobre xa dándolles o tono da afinación aos 54 componentes desta magnífica coral de San Valentín de Perlío, e cene aquí moi preto xa de Ferrol. Comeza esa madre do triste en el triste Gólgota. Aplausos para a coral de San Valentín de Perlío de Fene baixo dirección do don Antonio Illobre Toimil, que rematan de interpretar a canción titulada Madre en el triste Gólgota, xa prácticamente pechando esta celebración da procesión do Santo Encontro que ten lugar hoxe nesta fermosa praza do Concello de Ferrol, un pobo de Ferrol que abre as portas, como dixen antes, que sabe estar a altura das circunstancias e que abre as portas a esta televisión de Galicia para lles poder ofrecer esta retransmisión da Semana Santa de Ferrol. Xa as confradías que chegaron dende a 1 da tarde, dende a 1 do mediodía, vanse retirando xa de novo, despedindo esta procesión. Esta procesión do Santo Encontro, formada por eses 4 pasos, que neste momento, dende a nosa unidade móvil, estamos a comprobar. Confradías que, como vostedes ven, van saindo desa praza lentamente. Que lle diría Padre Sorna a todos aqueles cristiáns que hoxe, pois neste momento, están a ver esta procesión, que lle diría do Viernes Santo xa para ir rematando? Diríalles que todo aquilo que acaban de ollar con as súas miñadas procuren que lle quede moi fondo nos seus corazóns, porque o cristianismo non solamente é para ollalo, senón para vivilo. En todas estas imágenes, estos pasos que van desfilando polas rúas ferrolanes, son outras tantas voces, outros tantos testemunhos que nos están chamando a cada un de nós a vivir a vida de fe, a vida da esperanza cristiana e, sobre todo, a vida do amor. Non solamente estamos facendo un espectáculo, estamos realizando, celebrando un acontecemento, unha historia divina para a nosa santificación. Vexan vostedes aí a confradía
que precede o trono de San Xoán Evangelista, que estivo aquí precisamente nesta praza, que foi o primeiro dos tronos, o segundo, o primeiro foi a da Santa Verónica, perdón, o primeiro que fixo a entrada a eso da 1:20 aproximadamente nesta praza de armas para o santo encontro. Ese trono de San Xoán Evangelista que iba precedido, que vostedes ven aínda na marxe inferior das súas pantallas, a esa cofradía de Xesús atado á columna, fundada no 1975, precisamente aí teñen esta cofradía con ese hábito de capuz roxo, a capa branca, contrastando esa fermosura do branco e do vermello. Vexan tamén eses adornos florais dos que xa falamos, porque cuidamos que de xusticia falar deses adornos que realzan xa a beleza que de por sí ten o mesmo trono, beleza que tamén vese agrandada e situada por eses rapaces tan xoves que lle dan o realce que debe ter esa Semana Santa e que de feito ten esa Semana Santa ferrolán. Aí vai esa cofradía de Xesús atado á columna e os jóvenes portando, os seus hombres erguendo de novo ese trono de San Xoán Evangelista, que xa se vai despedindo desta procesión do Santo Encontro, que se vai despedindo. Vexan vostedes o manto de terciopelo vermello bordado en ouro e realizado polas madres adoratrices desta localidade de Ferrol. Despedimos Televisión de Galicia a San Xoán Evangelista, ese trono que dende a 1:20 aproximadamente da mañá estábamos facendo compañía nesta praza de armas, non somente a nosotros, sino a xente que aquí se agolpa hoxe nesta mañá ferrolán, e tamén facéndolles compañía a todos vostedes, señores telespectadores, que están a seguir esta retransmisión polas súas pantallas da Televisión de Galicia. Vexan vostedes xa os Boy Scouts, o grupo de exploradores número 19 de Ferrol, banda de gaitas e tambores marcando o ritmo, facendo ese son tan característico da Semana Santa, as procesións da Semana Santa. Unha banda de gaitas e tambores, esta do grupo 19 de exploradores, está formada por 40 no número de tambores e gaitas, que foi fundada no ano 1965. Que van acompañando tamén a súa despedida a San Xoán Evangelista. Vemos aquí xa a imaxe da Santa Verónica, que aproximadamente a eso a 1:10 da tarde era que facía a entrada a primeira os tronos. Vexan vostedes aí a panorámica dese trono da Santa Verónica, esa talla de madeira policromada, obra de Baldomero Baño do século XVII, sobre un hábito morado e leva unha capa de terciopelo negro que vostedes poden apreciar e nas mans, por suposto, esa tixe, esa cara de Cristo que queda reflexado dentro do momento da Verónica, con esa valentía, con ese dá la cara que, como decía anteriormente o Padre Sorna, achegouse ata Cristo sufrinte nese momento, quedando plasmada esa faciana do manto que porta nese momento a Santa Verónica. Ese manto tamén da
da Verónica, da Santa Verónica, que leva, aparte desa capia de terciopelo negro, leva esas aplicacións de ouro. E temos que decir tamén que sae xa procesionalmente, para que vexan vostedes a longa tradición que existe da Semana Santa en Ferrol. Decíamos que sae procesionalmente dende o ano 1610. Xa esta imaxe da Santa Verónica venerábase na primitiva capela de San Xiao e capela de San Ferreol, ata que chegou a demolición de dita capela. Foi motivo, como decíamos anteriormente, da construción dos arsenais militares no século XVIII. Ven vostedes tamén como acompaña a este trono da Santa Verónica a cofradía totalmente vestida de negro en unha capa de color verde. Santa Verónica, realizando tamén a súa salida, ese ritmo tan acompasado, prácticamente contagioso, Padre Sorna, comprobar como estes rapaces levan de un lado a outro. Como decía anteriormente, esa expresión tan andaluza, porque os andaluces teñen moito que decir tamén, como tamén os galegos, dentro da celebración da Semana Santa, ese meser, como din eles. Efectivamente, eu estuve na Semana Santa sevillana e hoxe, ao estar contemplando a Semana Santa ferrolán, vexo que efectivamente neste aire que lle dan ao paso, ao trono, á imaxe, ten un aire moi semellante àquel que en Sevilla os sevillanos, cun agarimo tan grande tan fondo, lle daban tamén ao paso que levaban polas rúas sevillanas. Eu coido que eso xurde dun corazón musical. Un corazón musical sempre é un corazón velido, é un corazón amante da beleza. É un corazón que, cando se pon a realizar cousas, como neste caso, a facer unha procesión, expreso afora nese ritmo, nese aire que lle dá ao levar a imaxe, que contaxia a toda aquelas persoas que se poña a mirar para ela, porque a música é sempre contagiosa, como todos sabemos. E hoxe, neste paso, hai moita música. Música dos corazóns que creen, dos corazóns que esperan e dos corazóns que aman. A xuventude ferrolana tendrá defectos, pero eu coido que nos días de Semana Santa amosa ter un gran corazón crente, un corazón cheo de amor. Que Dios la abençoe. Música, amor, que son desexos e son algo realmente agradable de que exista en calquera cidade, non somente nas cidades, senón tamén nos corazóns fundamentalmente dos homes e das mulleres. Amor e música, que palabras máis fermosas do Padre Sorna, para que queden nesas almas e nesos corazóns da xente. Como os da que hoxe, evidentemente, porque a xente que estou aquí aguantando o pé firme, porque ainda que parece o contrario o vento, ainda que parece que cesou un pouco nos aquí, nesta cabina, estamos pasando todo o contrario, máis ben que vento e que frío, o contrario, calor, pero soportando, evidentemente, e vendo esta grande representación da Semana Santa ferrolán, xa despedindo tamén este ritmo cadencioso dos xóvenes e deses rapaces que hoxe están presentes na celebración da procesión do Santo Encontro. Decíamos despedindo a Santa Verónica, que marcha xa detrás de San Xoán Evangelista. San Xoán Evangelista, que iba despois precedido das cofradías do Cristo do Socorro e da cofradía da Virxe da Esperanza. Vexan vostedes ahora mesmo ese manto da Santa Verónica, que ahora mesmo é aplaudida no momento que se despide de todos eles aquí congregados na Praza de Armas de Ferrol, despedindo, decíamos, a Santa Verónica.
Falamos desa capa de terciopelo negro con aplicaciones de ouro que víamos no plano cercano dela. Decíamos que había estas confradías do Cristo do Socorro e a confradía da Virxe da Esperanza, que acompañaron tamén estes tronos de San Xoán Evangelista da Santa Verónica, e que teñen a característica que son as dúas confradías femeninas que levan o hábito e capuz negro con unha capa verde que vostedes viron anteriormente, fundadas no ano 1984 como tercio da Cristo da Misericordia, e integra as mulleres, por suposto, nas celebracións litúrxicas como froito desas inspiracións emanadas do Concilio Vaticano II. Vexan vostedes a composición, a beleza da composición desta imaxe da Santa Verónica, con ese ceo azul índigo desta mañá de Ferrol. Despedimos tamén a Santa Verónica con todo o noso desexo de que esa música, esa felicidade de que falaba o Padre Sorna, pois quede esa despedida que ella marche, por suposto, deixámola tranquila, ainda que ela non marcha nunca e sempre está dentro e dentro ademais dos nosos corazóns. Que esos desexos precisamente do Padre Sorna se fagan realidad. E chega o momento no que no centro da Praza de Armas e Praza do Concello de Ferrol, o paso Jesús Nazareno, o paso da Virxen de Dores, realizarán o seu encontro. Vexan vostedes esa imaxe panorámica, ese distanciamento físico que existe entre Jesús Nazareno e a súa nai, a Virxen Dorosa. Distanciamento físico, decía, que non evidentemente espiritual. Nesta mañá de Venres Santo. Se sempre estiveron xuntos na vida, Noso Señor e a máis súa nai, coidando ela a Xesús con ese agarimo e con ese amor propio da mellor das naitiñas, hoxe o encontro que realizan na Rúa da Amargura é dos máis dramáticos e tráxicos para un corazón femenino, para un corazón de nai e tamén para un corazón de fillo. Se os dores no Alto do Calvario foron fondísimos, oido que os dores na Rúa da Amargura ainda moralmente lle superaron, porque o ollar a nai para o fillo e o fillo para a nai, porque isto, dirían, que mal fixemos, porque o mundo nos paga así. Pensamos en facer ben ao home, coidar do home, mirando pola súa saúde espiritual, e o mundo páganos deste xeito. É para poder decir que o mundo logo é malo, non é agradecido. O mundo feito por Deus é un mundo bo, pero os homes, coa nosa maldade, facémolo a veces inhabitable, facémolo malo. Non facemos o man, como diría ser. O Vernes Santo vai ser unha festa para todos nós, chea de amor e de vencellamento uns homes para os outros, coidando que nunca ninguén de nós sexa calvario vivo para outro irmán home. E vexan vostedes xa ese encontro de Jesús Nazareno e da Virxen dos Dores. Encontro que se está a producir nestes intres a hombros deses rapaces xóvenes, no que tanto insistimos ao longo da retransmisión tanto de onte como a de hoxe pola mañán, transmisiones das procesións do Cristo da Misericordia, e hoxe procesión do encontro, santo encontro, que neste momento estamos a presenciar en Ferrol. Aplausos no momento no que os rapaces ferroláns erguen as figuras e os tronos
de Xesús de Nazaret e da súa nai dolorosa neste momento crucial, o momento importante desta procesión. Eses rapaces erguendo unha tonelada, cada un deles, os 40 rapaces que compoñen precisamente a imaxe da Virxe dos Dores. 40 kilos cada un, dun brazo que erguen arriba ao ceo, como erguendo tamén a súa alma e pedíndolle, como decía tamén don Arturo Souto Vizoso nas palabras que dirixiu á xente congregada na Praza de Armas Ferrolán e, por suposto, a todos vostedes, señores telespectadores da Televisión de Galicia, pedíndolle decía, a ese Cristo, a ese Xesús de Nazaret, que neste momento marcha a hombros fortes deses rapaces que consiguen levar ese ritmo tan cadencioso, valga a redundancia, tan rítmico. Outra imaxe que non necesita ningún tipo de palabra, ningún tipo de explicación. E menos necesita esta imaxe da dor, esta imaxe de incomprensión, de justicia, que foi a que sufriu precisamente a Virxe dos Dores, a nai de Xesús, que veu como seu fillo era injustamente crucificado nunha cruz, e que dificilmente hai que comprender ese momento no que unha nai ve morrer a seu fillo desa maneira tan injusta. Que gallá que esa paz, felicidade e traballo que decía don Arturo Souto Vizoso chegue non somente a estes ferroláns que tan agariosamente nos abriron hoxe os seus brazos a Televisión de Galicia, sino tamén que esa paz, felicidade e traballo chegue a toda Galicia, a toda España. Con estos desexos e con este son da música das bandas que acompañan a procesión do Santo Encontro, despedímonos, señores telespectadores, esta retransmisión desexando que fora do seu agrado. Bos días a toda Galicia.